Ribeira encara o mes de marzo cunha ampla programación cultural que busca chegar distintas propostas de arte dramático a toda a cidadanía. Arrancará o 6 de marzo coa obra Contos Colorados incluída nos actos de conmemoración do 8M, mentres que o resto dos venres dedicaránse a monólogos. Todos os viernes do mes de marzo haberá humor e monólogos humorísticos de persoaxes da escena humorística galega de primeiro nivel, todos eles de balde. A parte do BR6, pois comenzaremos o BR13 de marzo con Enredadas, de Leti da Taberna, unha monologuista moi famosa, colaboradora da Televisión de Galicia. O BR20 de marzo, Chistes que foron contos, de Abelino González. E pecharemos o ciclo de monólogos co BR27 de marzo, con Sexo seguro, de Malala Ricoi. Os sábados tocarelle a quenda ao Teatro Amador con diferentes grupos de toda Galicia que ofrecerán as súas representacións. É importante destacar que a variedade de espectáculos que vai ofrecer este mes de marzo está orientada fundamentalmente a un público maior de 13 anos, pero é unha variedade, como antes dixo a concelleira Ana Barreiro, en distintos estilos de arte dramático e ademais o que nos vai a permitir é cubrir un pouquiño esa demanda que nos fai a cidadanía de que tamén o teatro aficionado veña ás tablas do noso auditorio municipal. Os monólogos darán comezo ás 9:15, mentras que as funcións teatrais dos sábados comezarán ás 8. Todos os espectáculos serán de balde.